Eu son un emigrante retornado, afectado por esta novo atraco que nos fai o Ministerio de Economía do señor Montoro, o Ministerio de Facenda, e, bueno, vemos que despois dunha vida de esforzos, de sacrificios, pois nós, sendo Galiza, pois unha nación que enviou a todas as súas fillas e fillos á emigración a traballar por necesidade, porque aquí a incompetencia dos diferentes gobernos ditatoriales e non ditatoriales, pois así o fixeron, pois agora á volta pois vémonos saqueados por este goberno para facer caixa e meterllo nos bancos para tapar os seus buratos. O desta mañán foi un discurso patético e, bueno, máis que ben, como decía antes, pois tráxico. O país vai de mal en peor. O país, e por esta senda, vai ao abismo. Somos nós, as galegas, galegos, os que temos que reconducir o rumbo deste país, porque ou o facemos sin tardar moito, ou o futuro témolo moi mal. O futuro é noso, nós temos que ser os que levemos este país cara á súa soberanía. O colectivo dos emigrantes retornados creemos que de aquí debería de saír unha aposta clara e concisa en defensa do noso colectivo que tanto aportamos a este país, e non simplemente como unha eterna man de obra barata para beneficio de outros lugares, de outros países, a donde os nosos aforros tamén emigran.